xúdica adxudica por máis de 160.000 euros a execución dunha parada de autobús intermodal na estación de ferrocarril do Carballiño. O programa Xuntos Polo Nadal da Xunta comeza hoxe nas residencias de Tempo Libre do Carballiño e Panxón. A Escola de Fútbol Terras de Maside celebra mañá venres un torneo solidario en favor da Fundación Vicos de Papel. O club AED pechará un gran ano para eles ca celebración da gala de Nadal que terá lugar maña benres. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando dunha nova importante para o carballiño avanza a estación intermodal. A Xunta vende de adxudicar o proxecto por 160.000 euros para a creación dunha parada de autobús nas instalacións da estación de ferrocarril. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade vende de adxudicar por 162.000 euros as obras para a execución dunha parada de autobús intermodal na estación de ferrocarril do Carballiño. As obras consistirán na execución dunha parada de autobuses configurada como illa entre a avenida a darse de aparcamento da estación e os accesos á mesma. Incluese a incorporación dunha zona xardinada, mobiliario urbano e unha marquesiña a ambos lados, xerando así dúas zonas de parada, a primeira en dirección de acceso á vila sobre a propia avenida e a segunda na marcha oposta do núcleo da parada para os autobuses que saen do municipio. E ademais, na xornada de hoxe daba comezo ese programa Xuntos polo Nadal na residencia de Tempo Libre do Carballiño. Unha iniciativa posta en marcha pola Xunta de Galicia para que todos aqueles maiores que viven sós non pasen estas datas en soitario. O programa Xuntos polo Nadal da Xunta de Galicia comezou hoxe nas residencias de Tempo Libre do Carballiño e Panxón. Esta iniciativa ofrece estadías 100% gratuitas en réxime de pensión completa. Esta primeira quenda estenderase ata o 29 de decembro. A segunda quenda comezará o 31 de decembro e estenderase ata o 7 de xaneiro. Os participantes contarán cun amplo programa de actividades entre as que se atopan gimnasia activa, actuacións musicais, bingos, sesións de cine, obradoiros e excursións por zonas próximas ao centro. As persoas beneficiarias deben ter máis de 60 anos, estar empadroados nalgún concello galego e vivir sós no seu domicilio ou ter que pasar sós as datas de Nadal. O programa permite unha estancia de oito días nunha destas dúas residencias, así como desplazamentos en autobús. E recordamos hoxe que seguen esas sorpresas do Centro Comercial Aberto para celebrar estas datas de Nadal. Ademais, todas as compras que realicen nos establecementos asociados poden ter premio. A campaña de Nadal do Centro Comercial Aberto xa está en marcha un ano máis para encher de as rúas e sorprender os máis pequenos da casa. Ata o vindeiro 6 de xaneiro, mercar nos establecementos asociados ten sorpresa e tamén pode ter premio. Mañá ben resteremos de novo o tren de Nadal que percorrerá rúas con catro rutas diferentes, tanto para nenos como para adultos. Para conseguir un pase o único que deben facer é calquera compra nos establecementos asociados. 22 e 23, temos ese tren xa típico de Nadal do Centro Comercial Aberto, E, bueno, para participar, para conseguir un pase para ir o tren, calquera compra que fagas nos establecementos asociados a Carballeño CCA, van che dar unha papeleta, ca que ti despois tes ese acceso a poder pasear no tren. Como ben sabedes, o tren sairá e chegará sempre da Praza de Abastos daqui do Carballiño e ten catro rutas diferentes para que en cada ruta pues, pasemos por, por eso, por distintas zonas da nosa vila. E nada, hai que mercar no carballiño para poder subir ao tren de Nadal os pequechos e maiores, que tamén sabemos que lles gusta. Ademais, o 6 de Xaneiro celebrarase un sorteo de 1.500 euros en vales de compra. As papeletas para participar poderán conseguirse o mercar no comercio local e os gañadores coincidirán cos números premiados da Lotería de Reis. Sa traca final e o 6 de saneiro, como sabedes, desde a asociación sempre premiamos esa fidelidade, ese compromiso dos clientes para co comercio local, entón, pois, cada compra que fagas a parte da papeleta de tren vas recibir unha papeleta na que aparecen catro números e esos números serán os que o millor tocar o premio. Que quere decir? Temos que saber se si esos catro números coincide ca lotería de reis. ¿vale? e va a haber un primeiro premio de 300 euros, outro de 200 e da faito premios de 50 euros. Entón, que se lean ben as bases, porque casi todas as papeletas van a ter premio. Así que, nada, esperamos esa lotería de reis para repartir esos 1.500 euros entre os clientes que confíen e que merquen en Carballiño Centro Comercial Aberto. E seguimos falando de premios. Neste caso, hoxe tivo lugar o sorteo da Lotería Nacional. Estes son os números premiados. Poden comprobar se son vostedes os afortunados. Oxe, tivo lugar o sorteo nacional da Lotería de Nadal. A continuación, poden ver en pantalla cales foron os números premiados. Para comprobar se o seu décimo ou participación está premiado, poden consultalo online na página de Loterías e Apostas do Estado ou acudir á súa administración máis próxima. En total, repartiránse 2.520 millóns de euros en premios. Mentre os que o gordo repartirá 400.000 euros para o décimo, o segundo premio entregará 1.250.000 euros para a serie e o terceiro 500.000 euros. Sempre haberá que ter en conta a parte que se leva facenda e que está libre de impostos nos primeiros 40.000 euros. Pero no Carballiño xa houve un afortunado e foi antes deste sorteo. Foi o pasado domingo. A 11 repartiu 20.000 euros a un afortunado aquí no Carballiño dentro dese sueldazo do fin de semana. Este pasado domingo, o posto da 11 de Marta Pérez no Carballiño entregaba un premio de 20.000 euros a un afortunado. E estivo a piques de gañar algo ainda moito mellor, o sueldazo da fin de semana. O número premiado foi o 58.490. Pois din un cupón premiado con 20.000 euros que pois, é eh, o segundo sorteo do sueldazo de fin de semana. É dicir, saliu un número coa serie, pero eu só din un número. Uh -huh. Bueno, estivo aí aí casi de gañar pois algo importante, non? Moi importante, vamos, que solucionaría a vida calquera, que serían 300.000 euros ao contado e eh, 5.000 mes durante 20 anos. Este é o primeiro premio cuantioso que entrega Marta, xa que noutras ocasións se entregou outros menores que eran inferiores aos mil euros. Pero asegura que no Carballiño non é a primeira vez que pasa, polo que aquí parece que nos acompaña a sorte. Este premio está moi ben, pero bueno, aquí en Carballiño tan, os meus compañeros tamén teñen dado premios importantes, o xa sea, que é unha zona que ten moita sorte nese sentido. Home, eu é a primeira que dou un premio de ese calibre, Normalmente daba 750, 600, entonces para mí foi unha alegría moi grande. Maña Benres, no Carballiño, estará o autobús móvil de doazón de sangue para todos aqueles que queidan acudir. O autobús móvil da unidade de doazón de sangue desprazarase na xornada de maña ben resata o Carballiño, como a sempre na Praza do Emigrante a Pista Vermella. Estará en horario de maña dende de as 10 as 2 da tarde e pola tarde dende de as 4 as 9 da noite. Lembramos a importancia que ten a doazón de sangue para poder atender a demanda e necesidade dos hospitais, xa que as reservas están ao límite. Recordamos que pode acudir calquera persoa con ausencita previa que este a san, sexa maior de 18 anos e menor de 65, non teña unha ciruxía, tatuaxes ou perforacións en menos dun ano e pese máis de 50 kilos. Música E o día 22 de decembro é o día mundial do termómetro. Hoxe celebrase a data dun instrumento tan básico como imprescindible para medir a temperatura corporal ou ambiental. Con esta efeméride, réndese homenaxe a invención do termómetro e a súa utilidade na vida cotía. Galileo Galilei inventou o termómetro no ano 1552. Inicialmente, coñecíase como termoscopio, utilizado para medir a temperatura do ambiente. Na actualidade prevalece o uso de termómetros digitais debido ao efecto contaminante dos termómetros tradicionais de mercurio. En os deportes, como non pode ser do outro xeito, falamos do arenteiro atlético de Madrid. Apenas fai media hora, máis ou menos, que comezaba este encontro histórico que agora mesmo ten o espiñedo cheo ata os topes. As nove desta noite daba comezo o que será un encontro histórico para o Carballiño, sexa cal sexa o resultado. O arenteiro enfronta sen este sin tres o Atlético de Madrid na segunda ronda da Copa do Rei. Un espiñedo cheo ata a bandeira está a ser testemunha desta data, que se preparou ata o milímetro. Oxe foi un día intenso, tivo lugar unha comida entre as directivas de ambos clubes no Muño das Lousas, ca presenza de Enrique Cerezo, entre outras personalidades do mundo do fútbol. Pois nada, tamén efectivamente temos unha comida que será no Muño, no restaurante Muño en Carballiño, bueno, pois entre as directivas está confirmada a presencia de, do presidente Cerezo con tres directivos que o van a acompañar, E, bueno, simplemente, pois, eso, unha comida de cortesía e pendiente xa despois para a hora do partido. Alguna mensaxe para os teus rapaces? Bueno, pois, meus rapaces, xa, o mensaxe xa dan eles mesmos, están con moitas, con moitas ganas, e, desde logo é un partido que xa, solo polo feito de xogalo xa hai unha motivación, unha motivación propia. E seguimos falando de fútbol, pero neste caso, solidario. Maña Benres terá lugar un torneo solidario organizado pola Escola de Fútbol Terras de Maside. Todo o recaudado irá destinado á Fundación Contra o Cancro Infantil Vicos de Papel. Como cada nada, a Escola de Fútbol Terras de Maside organiza un torneo solidario ca finalidade de recaudar alimentos e xoguetes. Neste caso, a recaudación será doada a Fundación Contra o Cancro Infantil Vicos de Papel. O torneo terá lugar mañá benres día 23, dende de as 10 da mañá ata o mediodía no campo do Outeiro Grande. Os equipos cos que contarán nesta ocasión serán o Rivadavia Atlético, a escola de fútbol de Lalín e a propia escola Terras de Maside. Duas escolas de fútbol que priorizamos a outros equipos, que son a escola de fútbol de Lalín, que é un referente na zona do Deza a nivel de volume de nenos e o traballan moi ben de fai moitos anos e o Rivadave Atlético que a verdade é que están eles solos eh, traballando co fútbol base pois teñen a comarca do Ribeiro un, tamén por aí deban andar de, de fichas non? Eh, vamos a obviar a parte deportiva desta vez o torneo é solidario e é recaudar xoguetes e todo o que xuntemos para bicos de papel que é o referente en Galicia a nivel oncolóxico co cancro infantil e creo que merece a pena ser solidarios non só nas épocas de, de Nadal deberíamos ser máis conscientes todo o ano. Os equipos participantes colaborarán ca entrega de alimentos e todos os que se acheguen poderán facelo mercando unhas rifas para a ocasión ou colaborando do xeito que prefira. Nos asuntos que enviamos aos clubes é moi fácil, un kilo de comida ou un xoguete usado que este en bo estado para, por si o Concello despois ten a ben, como se fixo todos os anos, entregarle a estas familias en plan detalle ou en plan o que poidamos aportar. Despois imos ter rifas para vender durante a xornada a todos os que veñan, así que que traian moito solto para tratar de vendelas todas con diversos sorteos de patrocinios ou de con cousas que conseguimos nós para tratar tamén de o que xuntemos nós, sempre o entregamos á asociación co que colaboramos. Para o club non queda absolutamente nada. Tamén contamos que ha ajudado o Concello no tema picnic, eh, coa sú paquete individual para cada participante, froita, bocata e bebida, e todos os que participan aquí é entrar pola porta e saben que cunha rifa simplemente xa están axudando. E tamén maña ben resgala de patinaxe de Nadal. O Club AED pecha un ano fantástico en canto a competicións e resultados. Ademais, tamén será solidaria recaudando alimentos para Cáritas. O Club de Patinaxe Aede do Carballiño pon o broche ao ano 2022 ca súa tradicional gala de Nadal. Unha cita a celebrar mañá ben res dende as sete media da tarde no Paco Chao, no que tomaran parte os dous grupos da Escola de Patinaxe Artística do Club, formado por nenos e nenas de curta idade que se adentran no mundo desta disciplina deportiva e tamén o equipo de competición do Club, tanto na modalidade de libre individual como colectiva co grupo de xou. Vicente, subcampeón galego, e o de pre-show. O colofón ano tras ano, este ano vai a ser o 23 de Nadal, ben resa a xoito da tarde. E a prova de lume para precisamente as nenas da escola, moitas delas que van a ter a súa primeira actuación diante dos seus pais e de que nas vayan a ver. Sí. E logo, pois é un pouco eso, a festa de, de punte final de, uh -huh. de todo un ano de moitísimas de actividades. Hai que ter en conta que na patinaxe a temporada é natural, ou seja, de xaneiro a, a decembro non é como deportes como o fútbol, como o balomán ou como o baloncesto, sí. que van de outubro ou de agosto a, a xuño. En ese sentido, pois prácticamente non hai parada ningunha, porque agora rematas unha tempada, uh -huh. pero xa estás pensando na no seguinte porque en xanero xa as primeiras competicións. Claro. Entón, digamos que este é un deporte que non para, que si, sí, ten o ano natural como escenario, sí. pero que logo non para. E para nós o punto final o ano dende logo que se é a Gala de Nadal. Ademais, o club recollerá alimentos non perecedoiros a favor de Cáritas do Carballiño, instalando tamén un buzón real para que os nenos poidan facerlle chegar as súas cartas a Papá Noel e organizan un concurso de casas de Nadal entre as familias que forman parte do Club Aede. En a previsión meteorológica para mañá venre, seguiremos con choivas abundantes que parece que se quedarán todavía uns días máis. No Carballiño teremos 13 graus de mínima e daza 6 de máxima. Tamén choivas para o Ribeiro, 14 graus de mínima e máximas de daza 8. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para os vindeiros días será de Mónica Muradas na rúa Tomás María Mosquera, número 27. Nos volvemos de novo mañá e tamén saberemos un pouco máis dese partido da Copa do Rei. Pasen moi boa noite. A Xunta adxudica por máis de 160.000 euros a execución dunha parada de autobús intermodal na estación de ferrocarril do Carballiño. O programa Xuntos Polo Nadal da Xunta comeza hoxe nas residencias de Tempo Libre do Carballiño e Panxón. A Escola de Fútbol Terras de Maside celebra mañá benres un torneo solidario en favor da Fundación Vicos de Papel. O Club AED pechará un gran ano para eles ca celebración da Gala de Nadal que terá lugar maña Benres.